señoras e señores, benvidos ao Voltas co Prato. Son as 6:33 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando no Voltas co Prato na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos aquí na TVG cociñando en directo. Señoras e señores, xa sabedes que nos podedes seguir no noso Instagram, @voltascoprato. Aí están penduradas todas as receitas, tamén no TikTok, no Facebook. Pero se as receitas é cousa vosa, os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Pampa. Atención! Volveu a filla pródiga. Volveu a muller de Ríos. Volveu Begoña. Estuve traballando, que tú non sabías Que iba a estar traballando, home? Non mintes. Sí, que estuve traballando. Estuvetes traballando? Sí, claro, home. Pero moito. Un troido duro, Berín. Si, pasámolo ben, pero bueno, claro. Pero traballaches ou andueches tamén desmorga? A ver, fixen as dúas cousas. Mais traballei que anduve en desmorga. Tú anduveches máis desmorga que traballar casi seguro. No, eu traballei que pola semana só o traballo. Bueno. Fixadevos en Begoña, fai así. Fixadevos en Begoña, ten unha luva e do outro lado non, por qué? Porque me queimei cunha pota de 100 kilos. Que che parece? É así, Begoña, queimouse, non pasa nada. É o caio, son gajes do oficio. Son cousas que pasan. Sí. Pois mira, vouche actualizar rapidamente. Estivo por aquí Livia, estivo tamén Merchi, estivo Estefanía, e estivo Xulio, que unhas veces perdía e outras tamén. No, ganei todas. Arrasei toda a semana. Houve un pouco de todo. Arrasei toda a semana. Sí, eu penso que sí. Tembla que arrasei. Non temblo, pero aposto a que casi seguro que... Que seguro que perdeu, non? No, que anduvo aí no medio. Bueno, señoras e señores, imos ver que cociñamos hoxe neste luns, imos ver que nos trae Leonor de Cabo de Cruz en Boiro. O meu nome é Leonor, son de Cabo de Cruz, Concello de Boiro, e hoxe vou vos a falar sobre a miña receita das carrilleras de porco ao forno. Primeiro de nada, precalentar o forno a 190 graus, mentras tanto salpimentamos as carrilleras de porco. Logo tamén poñémolas na bandexa de forno, logo deberemos hornealas durante 15-20 minutos, temos branlle e viño, espolvoreamos con tomillo e poñemos as chalotas lavadas e peladas enteiras e os allos igual. Poñémonos mans a obra coa guarnición de patacas, metémolas no forno e cando falten 15 minutos metolle piñóns ás carrilleiras e esta é a miña receita de carrilleras ao forno, un bico a todas. Faceiras de porco, carrilleras en castelán, que estamos moitas veces máis acostumados a escoitar. Que parte é, Begoña? Pois xusto esta. Cal? Riti. Esa. Vale. O moflete. Hai dúas. Unha parte que é a interior e outra parte, ou a exterior, outra parte que é a interior. Esta, neste caso, é toda a parte exterior. É unha cousa un pouco curiosa, porque estábamos comentando antes de comezar o programa, porque a faceira é algo que na casa non cociñamos, pero no restaurante sempre o comemos, porque está en moitas cartas. É riquísima. É moi rica. É moi rica, moi rica. Vale, tamén teño que dicir outra cousa, que é que Leonor é amiga de Begoña. Sí, un pouco. Sí, un pouco amiga. Somos conocidas. Eso... Entón, claro, non podías chegar aquí hoxe sin unha pequeniña vantaxe, non? Claro, a ver. Despois de desaparecer. Vou ter que facer un amigo para traelo tamén. Pero se ti sempre traes xente de Silleda. Que va? Non, ó? Non, eu non teño amigos, además, casi. Sí, home, sí, nós queremos te moito, Sí, pero non dixeches amigo, ves? Vale, nós queremos te, pero amigos ainda daquela maneira. Como os vas facer ti? Pois eu van a facer estofadas. Sí, moi parecido como a convidada, pero eu non lle vou botar tanta especia e voulle facer un truquiño ao final para escurecer un poquinho a salsa, porque eu fago solo con viño blanco. Van ser como un clásic, non? Sí, un super clásic. Clásicos. É un truco super clásic tamén. Bueno, a ver, non é tan clásico con viño branco, que é normalmente con tinto, pero ainda así é unha receita bastante tradicional. Sí, moi tradicional. Non me vou arriesgar, que levo unha racha como para arriesgarme estou. Pois, señoras e señores, imos cociñar faceiras de porco no Voltas co Prato. Marchamos con Begoña, veña, vamos alá. Bueno, pois... Espera. Que pasou? Dame un abrazo, benvido. Que tal, como estás? Capitán Cañoto. Estás ben? Estou ben. Capitán Cañoto. Estou ben, sí. Estás ben? No, traballaches moito, dormiches pouco. Sí, é verdad que sí. Pero pasáchelo ben? Tamén o pasei ben, sí. Disfrutáchelo un entroido? Sí. Pois eso é importante, home, que a nós o que nos gusta é que sexes feliz. Temos un entroido moi bonito. Sí. En todas as zonas, eu este ano bastante entroido. Moita caña? Sí, eu tamén te vin a ti por aí, No, eso é mentira. Sí. Eso é mentira. Eu non estuve en ningún lado, non saín da casa. Non crees nin tú. Bueno, como comezas as túas faceiras? Vamos a facer un acompañamento que vai ser unha cremiña de pataca, que vamos facer un machucado despois con un poquinho de manteiga. Vale. Con pataca e coliflor. Entón, o primeiro que faz é simplemente trocear as patacas e poñelas Vamos a rehogarlas. A reafogalas un pouco. Sí, exacto. Coa coliflor tamén? Coa coliflor, todo xunto xa. Vale. Mima, que rápida vas, Vou rápida porque fame falta tempo. Sí.
A coliflor tampouco, igual que as faceiras, non é algo moi popular, pero se está ben feito, está riquísimo. A coliflor está riquísima. Está riquísima. Sí. É moi nutritiva, moi boa, é para rapaces, é para nós, é para todos. Oiches, Que? ti por que pensas que na casa non se usan tanto as faceiras? Porque o que dicíamos antes, nos restaurantes, pero na casa non. Eu creo que na Incluso casa... na matanza, tampouco é que se utilicen moito. Non, porque quedan na cachucha. Claro. É o que che vou explicar. Claro. Porque normalmente o que deixamos directamente nas casas ou cando son nas matanzas xa é directamente na cachucha. Claro, entón a cachucha xa se come inteira, como claro. quen di, non? Non é unha cousa moi tradicional galega. Non. Pero mira, Pero é que mira, é unha carne moi magra, ten moito músculo, hai no que ablandar, ten algunhas veces estas partes grasas, non podemos pedir que non las limpen, pero non é moi fácil. Apretamos o coitelo contra a tabla, claro. Entón, se é unha carne así un pouco magra e demais, necesita tempo de cocción, de tempo de cociña. cocción, e ten estas vetas que ten por aquí vanse convertir en xelatina. Sí, é certo. E é unha carne que non fai falta coitelo. Desfaise. Tense que desfacer sola. Que maravilla. Sí. Por dalle candela, veña, que quero ver esas... E ahora, isto xa se está preparando, vamos botarlle a bresa. Vale, ten picado aí allo porro, cebola e cenoura, non? Vale. Listo, e agora vamos deixar que se vaya... Tac. E agora vamos a facer un adobo a estas carrilleras. Ajá. Mira. Límpala super fácil. Se non a sabes limpar, estabas dicindo algo. Non a sabes limpar, carnicería. Carnicería, si non tes problema. Limpanchas perfectamente. Pero bueno, mira, que fácil, Sí. Arrastras un pouco, non, co coitelo. Espera, pega ardela que quero que se vexa. A ver. Pega ardela. Claro, e arrastras un pouquiño. E arrastras o coitelo. Amiga, ves? Así, xa che vai salindo todo. Vale. Ves? Moi ben. Vexo moito condimento por aquí. Sí. Moi Porque alcohólico. ten demasiado... Parece isto a súa casa. Sí. A ver, que vas a utilizar? Mira, vamos a empezar con un pouquiño de salsa de soya. Salsa de soya. Sí, vamos a botar así un pouquiño. Ahora vamos a usar un pouquiño de mostaza. Salsa de soya, mostaza... Mostaza. O que vai vir por diante, eh? Pimenta. Mima. Es que é pimenta. Pimenta. Salsa de soya, mostaza, pimenta. Sal. Un pouco de sal. Vamos así... Mesturamos todo. Sí, o a cuchara non vou usar. Queres que lle dé voltas aquí a isto? Sí, dalle aí. Sí. Remexe. É que, por favor, Que técnica tes, Mira que clase, mira que estilo. Bo. Isto é un prato gañador. Home, estou lle botando a mão. De segundo Ai. premio. De segundo Nada que premio. ver. Vale. Que máis? E xa está, Entón. así xa temos o adobo, xa o temos listo. Falta unha puntiña de canela, porque a canela potencia muitísimo o sabor da carne de porco. Pero, espera. Isto é un pouco raro. Isto é un pouco raro. Na India úsase moito, a Sí. canela pos platos de carne, sí. E quedalle moi ben. Home, Xa verás. aquí non se utiliza, non? Bueno, non se suele usar, pero no eu só teño no usado. arroz con leite. Non? Tamén, No arroz con leite sí que se usa. Ou nas ratillas. Vale. Bueno, deixamos aí adubando esas faceiras de Begoña, marchamos a ver que fai Xulio Manto, que Xulio hoxe vai un pouco de tradicional. Sí, pero hoxe xa destaca Begoña Ajá. con Que fixeches aquí? Cuba Libre. Mira, aquí marquei as carrilleras, ves? Vale. Están só doradiñas, selladiñas. Pero por dentro están Pero por dentro completamente están ainda completamente crudas. crudas aínda. Mira, de feito, se te fijas, por aquí Sí. ainda se ve todo rosa que ten a Sí. a carrillera, vale? Ves? Está Sí. cruda. Entón, retireinas, por qué? Porque así aproveito a cebola, aquí leva allo, cebola e cenoria. Vale. Para levantar todo que se agarra cando marcas ca carrillera, cando as sellas. Que levantar todo o que queda no cu da Claro, pota. levantas todo o que queda no cu da pota. Vale. Darías un refogadiño e agora volvo a botar outra vez as Así, carrilleras. que ben, además a recende moi ben, eso provoca que a cebola, Eso máis a provoca que cenoria se- colla tamén eso. o sabor, non, da carrillera. E que non se aproveite de que solta o xugo Moi ben, a gustoume, carrillera, entón o gustoume. que queremos é que o faga en seco para que dore un pouquiño e que nos acaramelee un pouquiño a cebola. Moi Entón, ben. vou deixar que se faga un pouquiño e mentres... Sí. Conto, che? Sí, conta. No, ou vas chamar a invitada. Queres que chame a invitada? Ti que Como queres facer? queira. Que queres facer? É o que ti mandes. Queres que chame a invitada? Chamo a invitada. Vamos chamar a nosa convidada do día de hoxe a ver que lle parece o que están facendo, que pase Leonor de Cabo de Cruz en Boiro. Un aplauso para ela. Hola, Leonor. Pasa por aquí. ¿Qué tal?
Prohibido ir a saudar a tua amiga. No. Prohibido. Non podes ir. Hoxe non a conozco. Hoxe non a conoces. No. De nada. Teño que ser objetiva. Tens que ser totalmente objetivo. Teño moi claro. Telo claro. E Maceta me cae ben, eh? Caiche ben. Bueno, Vale, pues mira. Por fin atopamos a alguén. Por fin atopamos a alguén. Podemos ser amigos. Pero teño. Vamos a ver o que está facendo Xulia. Arrímate para diante. Xulio, contalle. Sellei un poquinho a carrilleira. E agora teño un poquinho de cebola, allo e zanahoria. Estou refogando outra vez todo. E aquí, por outro lado, teño un poquinho de allo, que xa está dourando, allo porro e cebola. E vou pechar un poquinho porque vou facer un puré cremoso Cuidado de coa patata. cebola, que eu non son moi fan de moita cebola. Non te preocupes que está del paise. Del paise aí. E botoulle cebola tamén aí, eh? Non, xa Hai estou cebola por vendo todos moita lados. cebola. E a Oye, mí ma. cruda me encanta, pero cocida... Leva un remolque. Vou de deixar un pouco cebola. feita, ó. Deixa un pouco feita. No, non te preocupes que non se vai notar, porque o allo Vale. porro vai mandar na... Sí, Vale. xa non sabe que dicir, xa non sabe que dicir, vai mandar. Teño fe, teño fe. Vai mandar na crema. Sí, sí. Cañotas, típate como queiras que eu diga a gañar, vale? Vale, no, eu xa sei que vas a Que pasa gañar. que a cañota non lle gusta. Sempre ves. Non lle gusta o que a cebola. Non lle gusta que gañe eu. Non lle gusta que gañe eu. Vamos ver o de Begoña, anda, de momento temos moi ceboleiro a Xulio, veremos se lle parece ben ou non a nosa convidada. Nunca Vamos se ver o sabe, sempre hai unha primeira Aí vez, está, pero vamos bueno. ver o de Begoña. Hola, que tal? Encantada. Conocerte. Outra vez, mira. Begoña, Leonor, Hola, que Begoña. tal? Moi ben. Encantada de Eu, Moi ben. así, igualmente. Tencho un aire, así, alguén. Teño, parece que se me fai algo de cara conocida. Parece que sí. Contalle, Bego. Mira, eu teño unha bresa, botelle tamén un poquinho de cebola, botelle un poquinho de puerro e un poquinho de zanahoria. Vale. Depois teño un acompañamento que vai ser coliflor e pataca, que vou machucar. Moi ben. Profe, Que? que significa bresa? Bresa, pois, é un cortado de verduras. Ah, un picado, non? Un picado de verduras que facemos para un guiso. Vale. Para unha, por exemplo, para unha sopa, cousas así. Vale, Unha vale. salsa. Tecnicismos. Tecnicismo de Begoña, moi ben, eh? Bueno, foi sin querer. No, pero moi ben, aprendemos cousas. E agora temos a carrillera. Ten cebola, E ten cebola tamén. Ten cebola. Entón, a faceira xa pasaches. Xa pasamos, sellámola. Por que a sellamos? Como Xulio, non? Para que, exactamente. Antes, moitas veces, o que se facía tamén era pasalas por fariña Sí. e freílas para que conservar o seu xugo. Pero eu intento que non leve gluten. Entón, Vale. para que non leve gluten, fago así. Detalle. Ahora o que vou facer é desglasar. Valle prender lume? Voy a prender lume, Valle sí. prender lume? Sí. Sí. Por Leonor, espera, íbate sentar para no, Leonor, non confías na túa amiga? Pois confía ahora. A confianza ven nestes Pero son momentos. diferentes pasas. Baixamos as luces, compañeros, baixamos as luces un pouquiño. Non fixo falta. Non fixo falta. Un aplauso para Begoña. Un aplauso. Por espectáculo... Primeira vez que fago lume. A primeira vez que lle sae o lume no programa. Estaba un pouco así No, con moi medo. ben. Vai na llama esta muller, vai rapidísimo, verdad? Mira, súper rápida. A mí... Cociña rapidísimo. Mira que eu sou nerviosa, pero ela me pon máis nerviosa, eh? Leonor, eu non quero estresarte neste momento, pero tes que escoller cal das dúas, Que? así, segundo o que estás vendo, cal das dúas, bueno, Creo. se pode gustar máis. A que leva moita cebola ou a que leva pouca cebola? En este momento... En este momento. En este momento me decantaría por eso. Por esta Por cal. esta, la de Begoña. Ah, vale. Esa señora Esa señora, que non coñeces de que nada. non conozco de nada. Vale. Por ahora me decantaría por esa, pero me gusta probar cousas novas, Vale. entonces Non perdo a nunca esperanza. descarto... Non hai vai que ser a perder a razón. esperanza. No. Non hai que perder a esperanza. Leonor, vouche pedir que vayas á zona de sufridores, despois chamámoste, vale? Moi ben, Veña, gracias. un aplauso para ela que está con nós hoxe no Voltas co Prato. Maravillosa, maravillosa. Creo que vamos a falar con alguén da casa. Imos a Tanarón, ali está Carmen. Hola, Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Pues estou aquí encantada mirando como cociñan. Enganchada? Encantada. Encantada e enganchada. Encantada de como cociñan as carrilleiras. Ah, son maravillosos, a que sí? Sí, Tanto sí, un como o outro. Ti que Tanto estás vendo agora na casa a receita de Begoña, que che parece? me encantaría probala. Non cabe duda que ten moi boa pinta. Sabes o que tens que facer é anotar a receita e despois facela na casa. Claro. Lle vai a botar a uña viño tinto, non lle está botando. Ela está lle botando o viño do Porto. O Porto. O Porto, vale. O Porto. E agora voulle botar tinto. Mira, está lle botando de Tinto, todo. sí. Tinto, Oliva. Porto, O Porto é blanco. é blanco, ala! Leva Que todo, máis? todo. Que máis? Vale. Non tiñas o cu de algo máis na casa para botar? Auga. Auga tamén. Sí.
Queres licor café ou algo? Non, quedalle ben o licor Sí, café. tamén. Sí, quedalle ben. Carmen, que maravilloso. Maravilloso, o viño tinto para as cardilleras é riquísimo. É moi rico, é moi rico, é moi rico. Sí. Xulio botoulle branco. Claro. Blanco? Sí. Bueno, Bueno, Que política, tamén está rico co viño blanco. tamén está rico, tamén está rico. Claro, tamén está rico. Vouche mandar un bico xigantesco, Carmen, e por suposto convidarte a vir cando queiras. Bueno, pois moitas Vale. gracias. Graciñas. Peña, un bico para enorme. todos. Un bico. Chao, chao. Chao, chao. Chao. Como vas, Bego? Eu ben, ora hai que darlle unha hora e 20. Máxia televisiva, non? Mais ou menos, sí, necesito. E Xulio, necesitas tamén máxia televisiva por os dous? Pois mándovos toda a máxia televisiva do mundo, porque neste país somos catedráticos cum laude en temas porcinos, pero aínda así sempre se pode aprender algo máis. E iso acontece hoxe coas faceiras. Cantos de vós cociñades a miúdo faceiras? Pois sí, son poucos, e iso non debería ser así. Fora de Galicia esta é unha peza moi popular, sexa de porco ou de vaca, excelente para guisar e relativamente barata. O importante é cociñar devagar, e así consideredes un bocado delicado e moi saboroso. Quedan deliciosas estufadas ou ao forno, acompañadas dunhas boas verduras e viño de calidade. Xunto con unhas patacas, un puré ou mesmo un froitos vermellos, seguro que vos sorprenden moito máis do que pensabades. E se non vos dá tempo a tomar nota de todo o que contamos, consultad as nosas redes sociais. @avoltascoprato, xa sabedes que aí está todo pendurado, tanto no noso Facebook como no noso Instagram, como no noso TikTok, está todo aí. Xulio, que fixoche gracia, Instagram, Sí, TikTok, TikTok, Facebook. todo. Veña. Todo me fai gracia, é moi gracioso. Sí, bueno, unha cousa. Bueno, mira, eu isto... ves? cheira. Isto xa está. Cheira moi ben, Vou deixar que ferve un poquinho máis. A ver, vou facer así como os profesionais, a ver. Claro. Buah, que me encantan as faceiras, o sea, as carrilleras en castelán, é que me encantan, É unha pasada, é unha pasada. Ti cociñas na casa, faceiras? Se eu non cociño nada, vou cociñar faceiras. Para ti, que pouco cociño eu? Pouco? Nada, que cociñas na casa ti? Pouco. Pero pouco que? Corta un tomate. Pouco. Eu pico. Chamas, non? Eu chamo o pico. Tráeme- Eu pico. Claro. Pica a cebola, pico. Mais non me pidas moito máis. A min, espaguetes. No, excuso pedirche nada. Se é así. Bueno, mira, eu agora vou retirar de aquí, mira, cando sabemos que están feitas, As faceiras cando as propiamente. tocas, ves? Ese desfán? Ese desfán. Esa, aí está. tócalas e desfanse. Vale. Entonces, vamos a sacar con cuidado, porque Qué claro, así rico. como se desfán, son moi delicadas. Pódelas destrozar, Entón, para claro. non rompelas, eu vou a sacar aí. E o que vou facer é colar esta salsa, para que non tope ningunha cebola. Claro, isto, Aí me agora que cago. estou pensando eu, ti que eres moi de bocatas, con isto poderías facer un bocadillo. Buah, con isto dos faz teus. unhos bocatas bárbaros. Sí, Porque sí, se desfai moito, non? Sí, está, además están super bons. Que rico. Está super bons porque é unha carne moi, como dixo antes, moi Moi ben Bego. xugosa, moi... Claro, é moi gelatinosa, Moi entón ten moita gelatina. eso é maravilloso po Bocata bocadillo. aí. Entón, mira, isto teño, por un lado, entón vou no retirar, que despois o vou triturar. Vale. E agora o que vou facer é colar Coar iso. este... Pero valo tirar sobre o cazo das claro, vou faceiras. tirar Vale, sobre vale. elas. Sobre elas mesmas. Eso é. Vale. E agora, con a axuda machucalo. dunha varilla, vou nos machucando para que solte todo o Este jugo, que invento non está chulo, Que non lle vai a cebola, pero que lle vai a todo o sabor da cenoria, do caldo, de todo. No, isto se non tes nada para prensar ou así, vale, che ben, non isto. Sí, claro que sí. Sí, está moi porque guai. porque non quero triturala, porque triturala metemos aire Claro. e aparte nos queda moi espesa. Eu quero unha salsiña un poquinho máis licuada. E que vas facer con iso que tes aí no coador? Con isto, faz o que queiras. Sí. Sí. Que faz unha... Podelo guardar como guarnición, como que queiras. Eu, en este vale. caso, lógicamente, como é cebola, non vou utilizar como guarnición. É que se iba a dicir eu. Iba a dicir eu. Cebola non lleva... Vou no reservar. Vale, reservar. Vai a reservar. Vou no reservar para outra ocasión. Pa outro día. Eso é. Pa outro día vai a reservar. Entón, Sí, agora teño aquí unha tixoliña. tena por aí ten. Aquí unha tixoliña. Entón, vou facer un caramelo rubio. Caramelo? Sí. Para acompañar as faceiras? Para ligar a salsa e para oscurecela. Porque, mira, o Ibas ser de viño... moi tradicional. Escoita, o ser viño blanco queda unha salsiña moi clara. Xa. Entón, antiguamente utilizabas este truquiño para facer para oscurecer as salsas. Non estou entendendo o que me estás dicindo. Mira, agora mesmo. este é un truco que se utiliza para oscurecer as salsas. Para oscurecer. Eso é. Vale. E darlle un brillo. Vale. Entón, facemos un caramelo con auga e sal. Isto é para deixar bonito o plato. Eso é. Non, é para darlle sabor. Non lle dá sabor. Vai dar un sabor agridoce. Un toque.
como o mismo sustituimos ao porto por esta salsiña. Vale. E para que non quede moi doce, vamos a botar un poquinho de vinagre de Jerez. Vai facer un caramelo con vinagre. Con vinagre, auga e azucre. Vale. Vamos a ver. No, eu fíome de ti. Non lo veo. Eu fíome de ti. Pero a ver como queda isto. Xa verás. Xa veremos o resultado. Vou ver o de Begoña, mentras tanto. Hola, Begoña, ti estás facendo cousas normales? Sí. Vale. Sí, a ver. Mais ou menos. Normalmente son bastante normal. Bueno. A ver. A ver o que entendemos por normal aquí. Pois mira, estou facendo machucado da coliflor. Sí. Ca pataca. Uá, recén da coliflor moitísimo, Voulle facer unha guarnición de espinaca con tomate cherry que salteei con galliño. Isto é o que está aquí salteado, ese é o tomate cereixa ou cherry con un pouquinho de espinaca e un pouquinho de allo. Sal e pementa, non leva máis nada. Vale. E que lle botabas ti ás faceiras? O porto. Era eso que me querías preguntar. Eu quería che preguntar todo. Pero sí, O porto, viño blanco, viño tinto, coñac. Vale, pero con cal nos quedamos? O porto. Co porto, non? Veña. Co porto, cos veciños. Veña, co feito. porto. Veña, 50 euros, señoras e señores. Que lle bota ás faceiras ou que viño máis ben lle bota ás faceiras Begoña? O que sustituye ao caramelo que o porto. O porto. Que lle botas? O porto. Viño de? O porto. 50 euros en xogo, 664-4834-19, chamade ao Voltas co Prato, podes gañar 50 euros se decides. O porto. Moi ben, que quede claro, Bate aí. Mira que crema máis rica. Ala. Xa cheira de maravilla. Vale. Vai botando así os dadiños. Vaslle botando manteiga, A non? manteiga pouquiño a pouco para que se vaya dándolle cremando. voltas. Claro, para que se me vaya cremando. Guau. Xa co mesmo pisador este, que non sei como se chama. Guau, Chámolle pisador. Como lle chama, señor Zúa? É unha espátula doblada. Non? É un pouco así. Non? Como lle vas chamar? Sí, hombre, sí. Vamos falar coa xente da casa, que creo que temos que repartir cartas, Begoña. Vamos alá. Hola, José Luis de Cuntis, boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Ben. Fai sol por aí por Cuntis? Non fai moito frío. Frío sí, pero sol. Son moi pouco, Ah, sí, moi pouco. Mira, aquí en Orde fai sol, pero a sombra estáse mal, Pois sí, a sombra sí. A sombra fai frescocho. Bueno, por 50 euriños, José Luis, vamos alá. Estás, Begoña? Estou. Que viño lle bota Begoña ás súas faceiras? Viño Porto. Moi ben, 50 euros que marcha para Cuntis. José Luis, que che parecen as receitas que estamos facendo hoxe? Non caramelo. Vale, pois a mí me gusta máis o de Begoña que a de... Gustache máis a de Begoña que a de Xulio? Home, Vaya. claro, a ver, está claro. A verdade é que Xulio lle costando sumar adeptos á súa receita, Vaya lunes. Home, ten máis Vaya lunes, sustancia, Caleo. niña. É un luns como outro calquera, Sí. Os luns son así. José Luis, mandamos un bico enorme, grazas por chamar. Vale. Veña, chao, Chao, a cuidarse. Chao. A cuidarse. Vaya lunes que levo, Estala gozando. No, que va. Bueno, conto cho que fixen eu, mentres. Sí, por favor. Mira. Mientras me regocijo, non. Mira, eu teño aquí... Non ten pouco éxito. Mira, teño aquí a cremiña xa de pataca e allo porro, Allo porro, pataca pataca e cebola. E cebola. Nada máis. Pouca cebola. Pouca cebola, moi Sal, pouca un poquinho de cebola. aceite de oliva e unha poquinha de pimenta. Vale. Hoxe as receitas está vendo a xente na casa. Son moi parecidas. Sí, pero son Non, son sencilliñas, sinxeliñas de facer, son Claro, parecidas, porque ao final pero... non deixa de ser un estofado que lle damos unha pequena voltiña, porque... Pero na diferenza aí radica o gusto tamén de Leonor. Sí, A ver cal lle vai gustar claro. máis. Eu estou un pouco preocupado. No, pero ti eres especialista en levantar. Xa. En caer tamén, Ti eres especialista en remontar. En Sí. caer tamén. Sí. Bueno, pues ahora necesito que se me oscurezca un poquinho eso. Ajá. E pouco máis che queda, non? Que oscurezca isto. Que oscurezca eso, voulle botar aí a salsa e emplatar. E xa está. Pois mira, dadelle vida que acaba o programa e vou falar co público da Voltas co Prato, que sempre hai que saber a opinión dos convidados. Vamos alá. Veña, vamos xunta a Leonor. Hola, que tal todos? Como estades? Ben? Podedes decir, estamos ben? Estades ben? Así, home. Un pouco de alegría na xente. Como estás, Leonor? Mirando, Mirando moito. observando, Observando. moito. Mira que Xulio insistiu en que quería quitar o sabor da cebola das súas faceiras, O sabor no, pero parte da toda esa cebola que foi engadindos. Home, que había moita cebola, Eu ao creo que principio. tamén, es que eu si meto puerro non meto cebola, intento equilibrar, pero Xa, el non equilibrou o que? para min no. Pero non quero adiantar nada, ao mellor me sorprende. A Non ver. quero, vamos, Eu teño que dicir que despois de 180 programas que levamos máis ou menos, 170 e pico, Xulio é experto en sorprender a xente. por eso.
Porque aquí canta xente pasou dicindo no, non tal, non sei que, despois, pamba. Entonces non quero adiantar nada, porque sei como vai a cousa. Xa, de Begoña, que xa coñeces un pouco máis, sabes como cociña, que che parece o que está facendo? Ben. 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 Por ahora ben. Que vai dicir dela, non? Claro. A mí me gusta moito a cociña de Begoña. Sí. Comes moitas veces ali? Fun un par de veces ao restaurante, a Estamberín, tamén me quedou un pouco ademán, pero despois coincidimos moito por aquí e en feiras e no que podamos. Entón, na festa tamén, non? En na festa. Bueno, pois, prepárate, porque vas ter que decidir cal che gusta máis dos dous. Sei, no creme, estou un pouco nerviosa por eso, eh? Estás nerviosa? Porque quero ser xusta. Queres ser xusta? Pois mira, vamos ver o xusta que és, porque te vas ter que levantar comigo. Veña, levántate e vamos xunto aos cociñeiros. Veña, vamos alá. Vamos alá. Vamos xunto a Xulio a ver o seu empratado. Colócate aquí ao ladiño de Xulio. Vamos ver o seu empratado. Pois vamos a ver nervios, tensión, hai unha amizade en xogo no Voltas co Prato. Mira, teño aquí guardado para enseñarvos o color que tiña a salsa e o color que lle queda despois de utilizar o caramelo. Xulio, supoño que algunha vez verías os debates electorais, non? Algún debate electoral. Ti sabes que sempre hai 30 segundos ou así para intentar convencer a audiencia, non? O minuto de ouro. Pois Xulio Mato ten os seus 30 segundos para convencer a Leonor. Tempo. Non penses na cebola, Leonor. Non penses na cebola que... Non penso. Que está... É unha villana sobrevalorada. Neutralicei a cebola por agora. Aí está. É unha villana sobrevalorada. Entón, agora, vamos a botar. Que chulo o caramelo ese quedouche precioso. Si non se ve, o bo é que non se ve, eu non teño que ver. No, a cebola non está. A cebola xa quedou aí... Hola. A ver, chégate. Que bonito quedoulle, eh? Está moi ben. Quedoulle como un cadro, eh? Un poquinho de verde. Verdad? Moi ben, eh? Por favor, que se vexa isto na casa, pido un fortísimo aplauso para o noso cociñeiro de Silleda, o grandísimo Xulio Mato. Non sei como sabrá, pero está moi ben. Ahora temos que ir ver o de Begoña. A cebola eso garantizado. O de Begoña, vente, vamos ver o de Begoña. Moi bonito. Ponte aquí. A ver, Begoña. A ver, Bego. Contalle, Begoña. Aí vou. Mira, temos aquí o pureciño ca coliflor. Ese leva máis grumo de cebola, eh? Non leva cebola. Así que... Claro, ti xa o sabías. Non vai ter moi atento. Ti xa o sabías. Non sabía, seguro. Mira, non sabía. É un secreto que... Non sabía. De feito, t'has comido sí, cebola feita por min. Agora vamos a poñer unha guarnición de espinaca co tomatiño. E por último, mira que carrillera máis ben guisada. Mira que faceiras máis ricas. Oh, che de cousas. Que por certo, Xulio, aproveitando, podemos facer a pregunta de concurso. Que che parece? Sí. Vamos alá. Que tipo de viño usou Xulio para as súas faceiras? Branco. Como? Branco. 664-4834-19, 50 euros en xogo. Que tipo de viño usou Xulio para as súas faceiras? Branco. E agora sí, chegou o momento de ver como están as carrilleiras faceiras que fixo Begoña e de probar. Ven por aquí, Leonor. Ven por aquí. Que emoción. Ponte aquí. Que emoción. Estamos vendo aquí as que fixo Begoña que son parecidas. Levan moito máis condimento, por decirlo así, non? Xa se dice que están máis guisadas. Bueno, que dous platos tan maravillosos temos hoxe no programa. A golpe de luns. Por cal empezo? Pola que queires, pero xa sabes que tens que comezar e non parar. Así que vai probar. Veña, adiante, Leonor. Aí vamos, eh? Ai. Aí vamos. Vamos repartir cartas, mientras tanto. Icía de Ourense, que tal? Boa tarde. Boas tardes. Como estás? Estamos ben. Estades ben? Supoño que estarías mellor aínda se tiveses 50 euriños no peto. Un pouquiño mellor. Un pouco mellor. Pois veña, vamos alá. Que tipo de viño usou Xulio para as súas faceiras? Viño branco. 50 euros que marchan para Ourense, para a cidade das Burgas. Moi ben. Moitas grazas. Icía, un bico enorme e vente cando queiras. Vale, un placer. Veña, chao. Siguiente. Ai, que está probando a segunda. Vamos alá da de más maus. Dá mamao boa, non é que tes queimada. Vale. Imos alá. Leonor, por unha parte tiña... Ui, que cara de... Ui, é pola decisión, porque xa teño tomada. Xa tes tomada a decisión? Espera, vale, silencio. Temos dúas faceiras, as de Xulio e as de Begoña. Leonor, quen gaña a Voltas co Prato do día de hoxe? Me vai matar. Xulio. Xulio Mato saltou a noticia outra vez! Enormísimo! Señoras, señores, Leonor, moitísimas grazas por vir, por pasalo con nós, está pasando fatal, pero nós marchamos, queden coa actualidade, coa Hora Galega, vémonos mañá cociñando no Voltas co Prato. Chao, ata mañá.